nos macacos xaponeses que teñen unhas relacións sociais moi complexas, o estatus social ven pola túa nai. Ou seja, pásase unha xerarquía matriarcal. E que se a túa nai tiña moito poder no grupo, o seu fillo vai no ter. Como este macaquiño, a nai non o quixo, rexeitouno, e foi criado polos cuidadores do zoo, digamos que chegou ao grupo era sen como estatus, patiño feo. Exacto, sen estatus, Rocío, pero sen saber como actuar, o comportamento que tiña que ter diante dos demais, entón estabanlle caendo por todos lados. Claro, esta historia, Xiana, eu creo que a todos nos fixo reflexionar sobre, e que unha pasada, Xiana, o que queremos comentar hoxe contigo, realmente as similitudes e tamén as diferencias que hai entre os monos e os animais, non? Porque sí que vemos, por exemplo, na súa postura, non? É verdade que, bueno, a nosa forma de camiñar, pois evidente que ten diferencias, pero son moi parecidos a nós, Xiana. Por suposto, todos somos primates, ese grupo de mamíferos nos que se inclúen simios, monos, macacos e os humanos. Temos visión frontal, mans, prensís, temos similitudes e unha capacidade cognitiva elevada. Só hai que miralos, pero hai certas diferenzas. No que falabas de camiñar, Rocío, é unha das principais. Unha das cousas que temos axeitados humanos, que é unha cousa moi única, é o bipedismo. Andamos a dúas patas, todo o tempo. Eles só cando precisan. Exacto, poden andar a 4 patas e usan as ferramentas cando queren, pero realmente a súa locomoción aínda é cuadrúpede. Que diferencia hai entre, aí vemos esa imaxe do cerebro, entre a inteligencia dos primates e a nosa, a dos humanos? Pois aí temos grandes diferenzas, aínda que ambos os grupos compartimos un grande cerebro, o noso, digamos, que ten máis células, máis capacidade. É como se nós leváramos un supercomputador e un mono levara unha calculadora de man, por falar así. Sí, unha Casio das antiguas. Exacto. Sí, vale. E curiosamente, Rocío, andar erguidos parece ser que foi o que nos axudou a evolucionar a este cerebro tan incrible que temos, que hainos que querer como especie porque somos incribles. E por eso hai que dicirlle aos terians que non volvan a andar a 4 patas, que nos costou millóns de anos evolucionar ata aquí e por iso temos este cerebro que Dios nos dio. E esa imaxe que vemos das herramentas do móvil, é dicir, que capacidade real teñen os monos, a diferencia dos humanos, de establecer ese pensamento abstracto, non? Pois teñen. No uso de ferramentas, nos por suposto témolas, mira, aí hai unha cámara, na casa temos unha televisión, temos unha morea de ferramentas. Os monos, macacos, poden chegar a usar, por exemplo, pedras para abrir froitos secos, pero non, ou paus para coller formigas a mellor de dentro dun grande tronco dunha árbore, pero non chegan a desenvolver ferramentas tal como facemos nós. E que similitudes e diferencias hai entre a memoria humana e a memoria do mono? Pois, de novo, os monos tamén teñen bastante capacidade de memorizar visualmente, de lembrar o pasado, incluso ás veces... En serio? Lembran o pasado? Hombre, lembran, mira, se non se lembrará Punch da malleira que lle dou a nai, que lle dou a última malleira. Vaise lembrar, non se vai a chegar tanto a ela, vanse lembrar tamén de situacións, de lugares, porque hai certos monos nos que vai depender moito a topar comida dos maiores do grupo, que son os que memorizan onde están os mellores produtos, ou a mellor tamén memorizan que te vai dar máis ou que te vai dar menos, como vaimos ver agora en un chisco. Pois imos a ver efectivamente esas curiosidades, a verdade é que son inesgotables, non? Que teñen os monos. Eu quería empezar preguntándoche polas emocións, non? Porque se algo nos despertou a todos este moniño son emocións. Como se emocionan os monos? Pois chegan a ter tamén diferentes estados emocionais, non chega ao noso, porque unha das cousas para min maravillosas do ser humano é xustamente que amosamos esa empatía tan grande, pero sí que é certo que en algunhas especies estáse a ver. Nos gorilas non é o caso, que non son monos, son simios como a nós, pero os gorilas, cando, por exemplo, dúas femias adultas pelexan, o gorila, o espalda prateada, vai coa que perdeu na pelexa para que non se sinta tan mal. Anda! Ou seja, esos son comportamentos bastante avanzados. Pero hai unha cousa moi bonita, Rocío, non ten que ver coas emocións, pero non quero perder o tempo para contala. Hai uns macacos en Bali, uns monos, que aprenderon a roubar cousas aos humanos. Entón, ti vas andando polo templo de Bali, a mellor roubanche os óculos, e despois
se os queres de volta, teslle que pagar. E pagaslle con... Que increíble. É que o demais é que tal O cual. sea, son expertos en pillarse, ¿no? En tratantes, son xente de Monte Alto, entiendes? Saben como manejarse. Saben ben aí, que bueno. Exacto, pero o curioso é que os maiores, os adultos, son os que saben millor roubar. E xa non van polas gafas, collenche o móvil. E despois ti dis, vale, colliches o móvil, douche un plátano e devolvesme o móvil. E o mono diche... O plátano non, quero algo máis. Tesme que dar esa chocolatina e as patacas fritas. Sabe negociar, maravilloso. Si eso non son emocións, que son... E logo chamoume a atención tamén, porque claro, no propio vídeo de Punch acabamos de ver unha evolución rapidísima nese moniño. Sí, é dicir, exacto. aprende máis rápido que a nós, non? Sí, teñen unha evolución máis rápida, é dicir, chegan adolescentes máis rápido que a nós. Máis rápido, eso desde logo, teñen unha esperanza de vida menor, neste caso no macaco xaponés, e chegan a madurez sexual aos 4 ou 6 anos, pero tamén precisan ter a súa nai perto, e o contacto do grupo, que é o que lle pasou a Punch, por iso non aprendeu tamén a integrarse no grupo, pero é verdade que necesitan ese desenvolvemento, aprender cousas, que a nai lles ensine como comer, como sentar á mesa, como actuar cos demais, pero, por suposto, se desenvolven máis rápido. Pero sí que é verdade que precisan, e pásalle como aos humanos, que tamén, que cando os bebés reciben leite materna, por exemplo, o seu cerebro desenvolvese millor e máis, con máis capacidade. Pois aos moniños, que teñen ese contacto tamén nos primeiros etapas da súa vida, tamén teñen máis capacidade. Rinse os monos, Xiana? Sí, son quen de demostrar... En serio? Claro, non poderíamos ser decir, ai, é unha gargallada, porque pois fixo algunha atrapallada, pero sí que chegan a amosar certas cousas que poden ser semellantes a nós, e que incluso, Rocío, ou seja, pode haber xestos, ou que se te ven triste, pode ser que se acheguen a ti para tentar ou que fagan espello. Se ti te pos triste, o moniño ponse triste, e viceversa. Pero tamén chegan a... Hai monos que foron quen de aprender a dar palmas, como la Rosalía, ou seja, algo que a moitos de nós ainda non nos dá. Os monos son quen de aprender ritmo de dar palmas. Que pasada. Increíble. Pois nada, aprendemos máis hoxe sobre este animal fascinante. Grazas, querida Xiana. Aí quedas co boneco máis cobizao. 400 euros Vou no está vender. pagando xa por él.